Saúdos, benvidos, acompáñanos hoxe José Manuel Freiría, porque nuns días temos xa unha nova cita co Ullea. Toca o día 31, non? Desta volta en Carballiño, benvido. Que nos espera? Bueno, pois esperanos eso, como ben dís, a segunda data desta proposta que puxemos en marcha o ano pasado, do Ullea. É unha proposta, como ben sabemos, que vai movéndose por toda a provincia de Ourense. Xa o fixemos así o ano pasado, nesta segunda edición volta a ser, e esta vez a escollida para esa segunda data é a Vila do Carballiño, que creemos que nesa idea de ir movendo e que a provincia de Ourense vai atendo pinceladas do Ullea en todo o seu conxunto. O ano pasado foron Xinzo, Celanova e Ourense, este ano será Ourense e Carballiño. Creo que é unha vila que por moitas cousas, non? Porque o verán ali se vive de maneira intensa, por a población que ten, e porque creemos que o sitio que escollemos, que diante o tempo da Veracruz, é un sitio no que unha noite de verán con unha banda como a que vai haber de rock clásico español, pois é un marco que chama un poquinho, non, para ir. Unha banda que marcou a xuventude de máis dunha xeración e que continúa en activo. Sí, a formación está datada no ano 74, con cal son 52 anos. Sí que é verdade que por o camiño se quedaron moitos, como o gran Pepe Rixi, que era un pouco esa figura, digamos, de compositor e demais, pero que o Johnny sigue ao frente as súas teclas, rodeándose de novos músicos, novas xeracións que se van sumando a tal, pero a esencia dos Burning está aí, e son, pois eso, 52 anos na carretera que non se dice... non se fan rápido, vamos. Un concerto que comeza ás 10 da noite e un concerto que ademais é de balde, nun escenario que é impresionante, que é a Praza da Veracruz. Sí, 22:30 arranca, é un escenario, como que dices, con un marco incomparable, no que a xente pode estar pois xa dende un pouco antes tomándose algo ao lado do gran tempo da Veracruz, e que ás 10:30 arrancará pois un gran concerto de rock. Contamos, bueno, pois habrá instalación de barra, estará a xente de Cociña Ourense como sempre no Ullea, nos acompaña en cada unha das datas, e bueno, creo que unha noite de verán, pois o tempo xa, por o que estamos vendo, creo que vai a seguir con calor e con tal, pero eso que unha noite de brao para escoitar rock and roll ao aire libre, un marco incomparable. Cando nacía o Ullea o ano pasado, falábamos de que pretendía ser unha proposta diferente, non só é música, non só son concertos. Sí, como che comentaba antes, a presencia de Cociña Ourense cos seus chefs en cada unha das datas, e para que consiga estar en cada unha das datas con un traballo previo durante todo o ano con eles, de reunións, de propostas, de querer formar parte do proxecto non solamente o día do evento, sino decidindo cousas na parte, digamos, gastronómica, é algo que a nós nos dá unha visión diferente de como organizar un concerto o que estamos acostumbrados, no que solamente pode hacer música, e si que ao mellor unha barra para tomarse algo aquí, a cousa se complica un pouco máis, pero si que é verdade que é un escaparate para chefs ourensanos, que ademais do que nos organicemos un montón, que contamos con unha asociación que é daqui, e que os chefs son aquí, que os chefs todos teñen os seus restaurantes na provincia de Ourense, e a xente que degusta as creacións que fan para cada data, que ademais se adaptan para cada data, danlle un pouco un toque, non é o mesmo ver a Luz Casal que ver a Burning, o cal sempre dan o seu toque, digamos, tamén nas súas creacións, para que vaya acorde e demais, e iso ahora nos parece un plus, e nos parece unha maneira de traballar diferente, como ti dicías, a hora de elaborar e diseñar un evento. E esa é a idea seguir aí, e logo, bueno, tamén o que máis se caracteriza é a proposta que facemos de que non sexa todo concentrado en un fin de semana, sino que... E nun único sitio. Nun único sitio, é dicir, o Ullea creemos que desde que arranca na primeira data hasta que pechamos o verán, está vivo, porque está facendo inputs durante todo ese tempo, e creemos que esa é a idea principal, e sobre todo que, como sempre dicimos, e o dixemos desde o primeiro momento, nos pensamos en Ourense en clave de provincia, e creo que é a maneira de entendelo, non? Porque é así, entonces desa maneira ten ese sentido de facelo con ese formato. Outra das
características ou distincións que marca o Ollea é que é música moi diferente, non? Empezábamos este ano no mes de xuño, penso que o día 6, con Loquillo, pero tamén había música internacional, tamén había unha presencia importante de música galega, volverá a haber música galega para pechar. Sí, creemos que o rock, como sempre dixemos, que como creemos que a máxima expresión sociocultural do siglo XX, do siglo pasado ata hoxe, abre un abanico moi amplio, non? O rock podemos consideralo desde os primeiros guitarrazos de Chuck Berry hasta cousas tan, como podemos ver o mellor nos festivales como Resurrection Fest máis duras e tal, é un abanico moi amplo o rock, entonces eso a nos sirve para ter unha programación moi nutrida. Sí que é verdade que intentamos sempre a presenza galega, xa o ano pasado tuvemos con Escuchando Elefantes e Tesouro, unha banda local. Este ano estuveron de Rapas na primeira data, volve a estar Luz Casal, que aínda que non viva aquí, consideramos a galega por excelencia do rock nacional, e entón, ao final, sí que intentamos que o rock sirva como poñer no escaparate diferentes estilos dentro dese mal estilo chamado rock, ou rock and roll, como queiramos chamar, e esa é un pouco a nosa idea de programar, que creo que fai que o Ollea sea un pelín, digamos, diferente a toda a proposta global que hai ahora mesmo encima da mesa do verán cultural en Galicia, pois que está mellor máis centrado en un tipo de música ou dous tipos de música máis, que son os que realmente ahora enchen grandes aforos, pero bueno, nos vamos a esa proposta porque creemos nela firmemente e o dixemos desde o primeiro minuto que ese era o noso camiño e por aí queremos seguir. Que aprendimos da edición anterior? Por moitas cousas. Aprendimos que o Ollea o ano pasado viña para aterrizar e pulsar si Ourense o quere, como o acepta como, digamos, no conxunto da súa provincia, e por eso puxemos as bases, viñamos con esa idea, nos estamos dando conta xa nesta segunda edición que sí que o queremos, que sí que o queremos porque o público está sendo, na medida que corresponde, máis numeroso que na edición anterior, as experiencias que temos, que é algo que os organizadores de eventos vemos moito, xa non só en vender moitos tickets, sino que se todos eses tickets que están se marchan ou non contentos e o reflexan de alguma maneira con mensaxes, con encostas que podes facer, con moitas, e a idea despois desta primeira data que fixemos en Exponenso 6 de xuño é que todo o mundo que estivo ali saliu con un grado de satisfacción moi óptimo, entón, co cual a nós é o que realmente nos dá digamos, a pulsación real de se o Ollea ten futuro ou non. Cada vez é máis doado ter ese feedback co público, porque a través das redes sociais é unha tolemia. Totalmente, e cando faz, por exemplo, como estamos facendo nós, estas, digamos, a posibilidade de que haxa ali un chef ou dous chefs ofrecendo unha cousa diferente que non sexa o mellor, de repente un solo posto para comprar algo de comida e xa está, aí nos estamos tendo interlocución, porque a xente vai porque Martín de Bagua Gastrobar, porque está Gerson por ali que é o presidente, porque hai ese... Todo vai arrastrando un pouco. E entón falan con eles, entón tú aí xa estás tendo un feedback. De feito, nesta primeira edición chegaron a dicirnos que, nesta primeira data, chegaron a dicirnos que ás 11:30 da noite acabaran toda a previsión que levaban de comida, non? Entón, eso xa para nós é un dato. O mesmo que nos consumos que haxa nas incidencias que pode haber en Porta, porque a xente pode, con todos os sitios, deixar plasmadas se ten algunha reclamación, incidencia, mellora, e non as está vendo, co cal a nós todo nos vale moito para conocer se temos que facer algún desvío por algún lado ou vamos no camiño certo. Recordamos, para pechar, concerto día 31, con Burning, e despois será o broche Luz Casal xa en outubro. O 4 de outubro, sí. Que ademais complementa un pouco un fin de semana, esa última complementa un pouco un fin de semana de outubro en Ourense, que é o fin de semana do peche do OUF, co cual penso que a nivel xa de proposta cultural en esta cidade, en esta provincia, non queda moito sitio para decir que como somos moi dados sobre a decir que aquí nunca hai nada. Bueno, pois hai un fin de semana con,
ou durante toda a semana que pecha ese día e acabas con un concerto de Luz Casal que creo que o nivel non é moi de discutir, non? Co que se propón, entón creo que é un peche, digamos, do ciclo estival bastante potente. José Manuel, un placer como sempre, e vémonos nos concertos, que é o máis importante de todo. Sí, vémonos e sobre todo que sexa disfrutando eses. A todos vostedes tamén moitísimas grazas por estar aí un día máis e eso, moita música.